Boas noites. O relixioso do Cebreiro, que ingresou onte no cárcere por supostos abusos sexuais, di que está arrepentido do que fixo, pero mantén que as relacións coa menor foron consentidas. Por iso, a súa defensa presentará un recurso argumentando que non está demostrado que abusara nin da menor nin do rapaz discapacitado. O relixioso detido no Cebreiro por supostos abusos sexuais a unha menor de 17 anos e a un discapacitado asegurou que está arrepentido de manter relacións coa rapaza, sobre as que insistiu que sempre foron consentidas e sen contraprestación económica. Así o expresaron fontes da defensa do relixioso, que aseguraron que así o expresou o propio acusado no xulgado de Becerrea onte mesmo, malia que foi enviado ao centro penitenciario de Bonxe. O relixioso, pertencente á comunidade franciscana do Cebreiro, lamentou manter as relacións coa rapaza pola súa condición de franciscano, pero negou rotundamente que pagara por manter as mesmas. O que si admitiu foi darlle cartos a esta rapaza, do mesmo xeito que facía con outras familias necesitadas. Sobre o delito de apropiación indebida de fondos do Santuario do Cebreiro, a defensa puntualizou que o relixioso dispoñía de fondos do cepillo para pagar as comidas dos peregrinos que o precisasen ou para axudar a persoas necesitadas. Por iso mesmo, a defensa do franciscano presentará entre mañá e o luns un recurso de apelación á medida de prisión comunicada e sen fianza decretada polo xulgado. Segundo a defensa, non está demostrado que existiran os abusos sexuais a un mozo discapacitado e defenderán que as relacións coa menor foron consentidas. Sobre este tema pronunciouse hoxe o secretario xeral e voceiro da Confederación Episcopal Española, José María Gil Tamayo, que recordou que non existe encubrimento nin infracción penal para as autoridades eclesiásticas por non denunciar un delito de abusos sexuais do que tiveran coñecemento no exercizo do segredo de confesión. O xulgado contencioso de Lugo acaba de emitir unha sentenza pola que obriga o Instituto Galego de Vivenda e Solo, dependente da Xunta de Galicia, a pagarlle ao Concello a débeda que acumula polo imposto de bens inmobles de varios edificios. Así o dixeron hoxe o alcalde de Lugo, José López Orozco, e edil de Economía, Sonia Méndez, que explicaron que o Concello lle chegou a embargar un edificio á Xunta por este motivo. Un varapau que lle acaba de dar a xustiza á Xunta de Galicia pola súa negativa reiterada en saldar a débeda que tantas veces reclamamos infructuosamente o Instituto Galego de Vivenda e Solo por unha deuda que a Xunta non quería recoñecer e que facía referencia ao IBI. O Instituto Galego de Vivenda e Solo ten unha deuda co Concello. Todo canto traballo administrativo fixo o Concello é conforme a dereito e o Instituto Galego de Vivenda e Solo ten que pagar o IBI ao Concello e todas as dilixencias administrativas que fixo o Concello son conformes a dereito. Acabamos de recibir unha sentenza do xulgado do contencioso de Lugo que rexeita admitir a trámite un recurso contencioso presentado pola Xunta de Galicia contra o embargo ditado polo Concello de Lugo a un inmoble do Instituto Galego de Vivenda e Solo, como sabedes, organismo dependente da Xunta de Galicia. Por unha débeda contraída ao negarse a pagar o IBI, o Imposto de Bens Inmobles, que teñen que pagar igual que todos os contribuintes. A débeda ascendía a 210.000 euros, era en concepto de Imposto de Bens Inmobles principalmente. Ante a negativa da Xunta a pagar, o Concello procedeu a embargo de un ben inmoble titularidade da Xunta de Galicia, do Instituto Galego de Vivenda e Solo, na Rúa do Miño, número 27,
efectivamente, pois a Xunta interpuxo o recurso contencioso ante o xulgado, saltándose os trámites, polo que o xulgado inadmitiu. Polo tanto, o embargo se dá por ben feito e o embargo queda en vigor. Aínda que tamén lles informo que despois de todas as actuacións levadas a cabo polo Concello, de toda a presión exercida para que o Concello pudera ver satisfeita esta débeda, agora mesmo a débeda pendente do IGAVS descendeu considerablemente, foron pagando o que debían e deben 9.000 euros. Dende a oposición, en clave electoral, o voceiro municipal do Partido Popular e candidato do seu partido dixo que se sae elexido alcalde despois das municipais creará un portal municipal de emprego para facer máis doada a búsqueda de traballo. Dende o Partido Popular presentamos unha proposta de cara ás vindeiras eleccións municipais en donde consiste na creación dun portal municipal de emprego en donde aglutinará todas as distintas ofertas de emprego que haxa das empresas lucenses desde o seu entorno e tamén as distintas demandas dos traballadores de unha demanda de emprego. Nese mesmo portal poden estar incluídas tamén as ofertas que se deriven das empresas que prestan servicio no Concello e que teñen dereito posteriormente os traballadores a súa de maneira de dar transparencia, de dar igualdade de oportunidades a todos aqueles traballadores que en este momento aspiren á obtención dun empleo, estén no paro ou queiran mellorar na súa situación actual. O que está claro é que con ese portal o que se pretende é coordinar absolutamente todo, ter un portal único de maneira que se amplíe o perfil dese posto de traballo que se ofrece e tamén desa persona que busca ese traballo, incluindo a parte de formación que se precise naqueles sectores onde haxa unha maior demanda. Todo isto vai incluído no programa Emprego para Todos que nosotros estamos a presentar e que se incluirá unha oferta de 6 millóns de euros destinados á creación e fomento de emprego no Concello de Lugo. 2 para a creación de novas empresas, 2 para estabilidade laboral e creación de novos empleos nas empresas actuales e 2 para o fomento da rehabilitación en edificios e vivendas do Concello de Lugo, fomentando claramente o desarrollo da cidade e ao mesmo tempo os empregos nos oficios da construción, un sector moi castigado. Os alumnos de ensino medio e da Universidade saíron hoxe ás rúas para amosar o seu rexeitamento á reforma das titulacións proposta polo Goberno Central que permite ás institucións académicas instaurar modelos de 3 anos de grao máis 2 de máster xunto co sistema actual denominado de 4+1. Hoxe foi a segunda xornada de paro dos estudantes que protestan contra estas decisións que consideran un atentado contra a ensinanza pública. Nos últimos meses no campus se puderon ver, por exemplo, nesta propia biblioteca, está prácticamente sin persoal e entón tuvo que pechar aulas e as salas están masificadas e tamén no campus de Lugo quedou sen servizo de aulas de informática porque lles quitaron as bolsas a metade de curso e non teñen persoal para atendelas. Logo tamén reivindicamos derrogar a reforma que queren facer do chamado 3+2, que sería reducir os grados un ano para aumentalos no máster. Isto que faría, pois, que os grados apenas tivesen valor e obrigar a xente a facer un máster, que as tasas do máster, pois, chegan a ser máis do doble dun grau, entón, eso para moita xente é inasumible. Entón, é unha forma, pois, unha estrategia máis de elitizar a educación do PP. E outra das reivindicacións é tamén derogar a xa aplicada a LOMCE, porque nos parece elitista, porque, por exemplo, obliga as reválidas en etapas tan tempranas como primaria, que nos parece moi cedo para obrigar os alumnos a facer un exame dos últimos 4 anos, que a quen beneficia eso, pois a quen se poda permitir unha academia, ¿no? Porque é onde te preparan ben para esos exames. E tamén quítalle peso ao galego, entón nos parece unha lei bastante españolizadora e entón por eso hoxe saímos á rúa, pois para demostrarlle ao goberno que non somos sumisos e
pararlle un pouco os pés, se pode. Esta noite, despois do informativo, emitiremos un novo programa de Lugo a Debate. Nesta ocasión falaremos da rehabilitación do barrio da Milagrosa, pendente de se finalmente se consegue a área de rehabilitación integral que o Concello vai solicitar. Tamén falaremos doutras vellas reivindicacións dos veciños, como a falta de aparcamento e de vixianza. Facemos agora unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámolos agora coa exposición Mans de Ferro, que se pode ver na capela de Santa María. Boas noites. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Ribeira Sacra Breogán retoma a competición despois dunha semana de parón. Lisardo Gómez admitiu que este descanso lle veu ben o equipo porque recuperaron varios lesionados. La verdad que sí, nos han venido bien. Creo que el tratamiento que está, sobre todo el caso de Sergio, ¿no?, que era el que estaba así era más preocupante, pues el tratamiento que se le aplicó la semana pasada pues está resultando efectivo, está funcionando y cada vez pues se le ve mejor en la pista. En general pues todos bien. De hecho pues bueno, creo que es la mejor semana de entrenamientos posiblemente desde que empezamos, y de nivel, de intensidad, de todo. Yo creo que son por dos cuestiones. Creo que el descanso nos vino bien, habrá que ver después cómo retomamos la competición, y segundo porque obviamente ahora mismo no hemos tenido ningún problema en toda la... Bueno, sí, un pequeño esguince, pero bueno, que no ha sido grave. Ese jugador que lo ha tenido pues ha seguido entrenando. Incluso Gary pues sigue teniendo sus pequeños problemas
con las alergias, que bueno, que a ver si encontramos cuál es el motivo, pero el equipo está entrenando al completo y eso al final se nota, y creo que el trabajo que estamos haciendo durante la semana a mí personalmente me está gustando mucho. O Durán Maquinaria Ensino recibe mañá a Universidade de Oviedo, un encontro no que as lucenses parten como favoritas. Salvo sorpresa, neste encontro non debutará a última fichaxe Tatiana Kessler. El partido del viernes, a ver, es quizás un rival de la parte baja de la tabla, ¿no? Pero bueno, un poco lo que dije la semana pasada, ¿no? Contra Avilés, aquí no te puedes despistar ninguna semana. A ver, Oviedo es un equipo, a mí me gusta, es un equipo muy aguerrido, que nunca da ningún partido por perdido, son muy luchadoras, es un equipo, bueno, que juega mucho a través del bloqueo directo, vamos a tener que estar bien en ese apartado defensivo, y digo, sobre todo, ser muy respetuosos con el trabajo que llevamos haciendo, no caer en relajaciones, que por ejemplo la semana pasada en Avilés, por ciertos momentos caímos en un poco de desconexión, y afrontar el partido lo más seriamente posible, lograr una victoria más, y ya digo, sobre todo seguir creciendo como equipo y bueno, seguir construyendo de cara ahora al final de la temporada, que es cuando tenemos que llegar en nuestro máximo nivel, tanto físico como técnico-táctico, como mental y demás. Entonces tenemos que llegar ahora a esta parte final lo mejor posible, ¿no? A nivel de lesiones, pues la verdad que está todo el mundo bien, o sea, hemos podido entrenar, las 10 jugadoras hemos podido entrenar muy bien esta semana, aparte esta semana está siendo de bastante carga física, lo cual llegaremos, bueno, seguramente lleguemos un poco justitos de patas a este partido, pero bueno, también es algo buscado en nuestra planificación, contamos con ello y bueno, ya digo, lo importante es sacar la victoria adelante con las mejores sensaciones posibles. Co descenso á volta da esquina, ao Prone acumúlanse os problemas. O gardameta Óscar Iglesias, que ia ser titular esta fin de semana ante o Barcelona, finalmente queda fora da convocatoria por non estar ao nivel de exixencia que pide o técnico Manuel Vázquez. Dije que cuando volví a los banquillos, que el nivel de exigencia tiene que ser máximo. Bueno, llevamos 2 meses, ellos ya llevan 2 meses conmigo y es un proceso de adaptación, ¿no? Y bueno, van a tener oportunidades todo el mundo y con Óscar, pues quiero que asuma más competencias, no solo dentro de la cancha ni entrenando. Hay, por supuesto, que tiene que tener un nivel de exigencia importante, pero fuera de ese escenario también quiero que asuma más competencias y es algo que estamos hablando, ¿no? Porque es el jugador de más edad de la base y lo necesitamos ahí, y es algo que a lo largo de la semana que viene tendremos que concretar. Yo estoy diciendo que queremos que Óscar siga, pero tiene que estar, es como cualquier perfil, pero tiene que estar dentro de unas competencias. Isto foi todo por hoxe, pero agora deixámolos co programa Lugo a Debate. Hoxe falaremos da rehabilitación do barrio da Milagrosa, así que non se o perdan. Boas noites. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.